cando queiras, Carmela. Bo día, vimos de reunirnos coa representación sindical da CIG a súa demanda nos xulgados de Vigo para trasladarnos as carencias e as deficiencias que teñen na actualidade e que van ter no novo edificio na nova cidade da Xustiza que se está a facer no antigo Hospital Xeral. Un edificio que, como xa foi denunciado polo BNG no Parlamento de Galiza, ten un sobrecusto dun 30% do custo inicial, un edificio que antes de ser proxectado se fixo un estudo de materiais e de estructura por un valor superior aos 105.000 euros e que non sabemos se o estudo non estaba ben feito ou se os encargados de facer o proxecto non o tiveron en conta, pero a realidade é que unha vez que comezaron as obras detectáronse deficiencias estructurais que encarecen a obra no que xa decía, no 30% que son máis de 11 millóns de euros de sobrecusto sobre o orzamento inicial. E unhas obras que ademais son, polo que acaban de trasladarnos, insuficientes. Unhas obras que non contemplan que se traslade para a Cidade da Xusticia o Rexistro Civil, unhas obras que teñen unhas infraestructuras para a Policía Autonómica demasiado, vamoslle chamar así, xustas, sin ningunha posibilidade de crecemento, o que nos indica que unha vez máis a Xunta de Galicia non cree na Policía Autonómica e non concibe, non contempla o crecemento das competencias desa policía. E, basicamente, nos trasladan a deficiencia de persoal e de xulgados para Vigo, unha carencia de medios importantes e que non se vai a solucionar co traslado á Cidade da Xustiza. Eu son Carmela González, parlamentaria por Vigo do Bloque Nacionalista Galego, e agora deixo vos con Iago Tavares, que é o portavoz nacional do BNG en Política Interior e Xustiza. Grazas. Vale, pois en esencia o que xa comentou Carmela. Estamos ante un investimento de aproximadamente 30 millóns de euros que debería resolver as necesidades do Partido Xudicial de Vigo, e o primeiro que temos son incertezas. Incertezas na primeira fase de demolición, cosa sobrecustes dun 30% por detectar presenza de amianto que xa tiña que estar detectada en ese informe inicial encargado, e sobrecustes que despois tamén na fase de construción tamén tivo o edificio. Por tanto, o primeiro é que aclaren eses investimentos que se están a realizar e esa construción que se está a realizar na Xunta de Galiza. Eso xa se reclamou nese momento, se volverá a reclamar, e no día de hoxe mesmo pediremos un informe do Consello de Contas, ou pediremos ao Parlamento, instaremos para que o Consello de Contas poda fiscalizar a construción deste edificio judicial. En todo caso, como xa comentaba Carmela, o edificio entendemos que tampouco vai a respostar, polo menos existen moitas incertezas de se vai a resolver as necesidades da Administración de Xustiza en Vigo. Por exemplo, xa falaba Carmela dunhas instalacións pírricas que condicionan mesmo o futuro da Policía Autonómica, mesmo tamén da celebración de autopsias, que en este momento está privatizado, non? O espazo no Vigo Memorial, e despois tamén no Nicolás Peña, pero que non conta cos medios adecuados para que se poda realizar o edificio judicial. E despois tamén nos trasladaban unha bella demanda e unha bella reivindicación xusta, porque Vigo e Coruña son os únicos partidos judiciais de todo o Estado español que, tendo 8 unidades judiciais, non dispón de guardas de funcionarios de 24 horas, o cual afecta tanto a xilización da xustiza como os dereitos das persoas que están detidas, que poden pasarse un fin de semana aquí ou días no calabozo por esa falta.
En todo caso, tamén comentan se está experimentando, como consecuencia do COVID, un incremento de asuntos en materia civil e unha deficiencia de unidades judiciais de primeira instancia neste partido judicial de Vigo. Por tanto, moi enriquecedora esta charla, coñecer as demandas do partido judicial de Vigo, penso que en número máis importante de Galiza, e esperamos a traballar para poder solucionar e, dende logo, clarexar moitos aspectos oscuros que hai nesta construción. Gracias. ¿Alguna pregunta? ¿No? Pues nada, moi